Primeiro día que as luces de Nadal en Vigo, primeira toma de contacto co espectáculo da iluminación e a afluencia non é aínda masiva. Sí, en parte debido ás inclemencias meteorolóxicas. Joan Pereira. Ben pola chuvia e o mal tempo, ben porque aínda é cedo para que asente o espírito navideño ou ben por calquera outra circunstancia, o certo é que o primeiro día despois da inauguración da iluminación máis mediática do planeta non se traduce nunha grande afluencia de público nas rúas de Vigo, e iso que cadra en domingo. Compre dicir tamén que aínda non se puxo en marcha a nora que atrae moito visitante. A partir das 6 da tarde prenden os 12 millóns de lámpadas LED distribuídas por 460 rúas de toda a cidade. Permanecen acendidas ata as 4 da mañá de xoves a sábado e ata 1 de domingo a mércores. Os días festivos do Nadal hai luz ata o amencer. Queda xa que logo moito tempo ata o 11 de xaneiro para disfrutar deste espectáculo lumínico que abralla, por unhas razóns ou por outras, a propios e extraños. Son preciosas, además que es una pasada verlas siempre y cada año sorprenden más. Encantanme as luces. Vigo me encanta moito. Quedé a vivir aquí porque me gustaba. O primeiro día vimos dar unha volta, está moi bonito e a seguir disfrutando. Co tempo que fai que non para de chover, ainda estamos aí para evitar o chaparrón, xa baixamos con paraguas e todo. Entón nada, hai que aproveitar que ainda non hai moita xente en Vigo, entón pódese camiñar tranquilamente.